Son José Ángel, teño 45 anos. Son José Manuel, teño 43. Fe. Bueno, eu penso que para min é cultura, é tradición, como se promoveu tanto estes anos e todo, a xente que o fixo, penso que na súa maioría que está encantada e que lle gustou, o boca a boca, repíteno, hai moita xente que repiteu o camiño varias veces e conta outra xente, bueno, penso que é Paisaxísticamente é moito tamén por a fe de chegar a Santiago, ou por a religión, creo eu. Para min totalmente, porque ven xente de todo o sitio. Eu encontreime incluso con australianas, xente de Australia, xente de todo o mundo, entonces é ao máximo enriquecedor totalmente. Enriquecedor en moitas cousas, noutras ao mellor non tanto masificación ou a nivel cultural tamén non queda aquí, non se quedan as culturas, non se mezclan as culturas, creo eu. Para min penso que sería positivo porque hai sitios que da mañá a noite non ves a nadie en todo o día, nunha aldea hoxe en día, aldeas casi abandonadas, non ves a nadie, entonces o feito de que pase xente pode incluso abrir novos negocios, aparte eso, hai un fluxo continuo de persoas. Pero negocios solamente en hostelería ou servicios, porque despois en outras cousas está moi... Se é regulado culturalmente ou para buscar outra forma de non só basar ao servicio, a hostelería, eu creía que sería máis impactante. Sí, pero unha cousa leva a outra, penso eu. Ou debería levar. Debería, pero moitas veces estás no rural que moita xente marcha igual, porque non ten unha asociación, estás que buscar outras cousas, a nivel servicios na máis, é o que se usa o camiño, creo eu, que pode despois perxudicar ou beneficiar en outras cousas, sí, pero non está... Pero incluso pode haber xente que vexa, pois, eu que sei, unha casa que lle guste, que a compre, a ver, hai mil cousas, ou... Estou de acordo, ou dir de vacacións, dixo, pois gustoume aquel sitio, é moi tranquilo, ou é moi alegre, ou... Non queda a ti. Ven eses X días ou eses X meses. Pero o rural cada vez vai desaparecendo. Ao mellor tamén pode afectar a eso tamén, pero non sei, había que estudiarlo. Hai moitos, eu creo que hai moitos sitios para enumerarlos. Claro, a ver, bueno, a ver, ainda que é un concello pequeno, pois sí que hai cousas. Está o máis mítico daqui é os hórreos daqui da Lavandeira, pero un hórreo que se restaurou agora en Castro, pero despois hai sitios naturais, o Pozo Bastón, hai o río, simplemente as brañas de León, todo o río, o millador de arriba, é limítrofe do noso concello, están castros, hai xacementos arqueolóxicos, hai moito que mirar, é pequeno, pero como di Anxongueira, Douro é pequeno, pero é un mundo. É verdade. Eu sempre me acordo de Anxongueira por eso, Douro é pequeno, pero é un mundo. É como a Galicia, pero... É que realmente por aquí peregrinos... Sabeu o Orixes eses, o novo... Pero eu... Pasaron por arriba, por o camiño que está marcado, non hai pouco que está marcado, que foi este ano, marcouse 3, 4 peregrinos. Bueno, antes vinha un grupiño por Douro. Sí, pero está sin explotar. Claro. Ainda non está unha cousa moi clara. Moi afianzado, ainda non... Eu penso que non ten demasiado impacto. O sea, a xente a andar en bici, non fan dano. Eu penso que non fan danos ningún... O sea, medioambientales, que poden tirar algo de lixo, pero todos, hai moita xente que non fai o camiño e o tira, non creo que sea un problema eso. Regular un pouco máis, ou que non se masifique tampouco, ou que non só sea para servicios, entendes? Que sea de unha quebra de culturas, ou non sei, mirar para outro lado, non só algo máis para o rural, claro.
A mí gustaríame que houbera máis xente por este que estivera máis concorrido o camiño de aquí.